A actual solución da senda de Praceres é insuficiente para os integrantes de Pedaladas. O colectivo reuniuse esta mañá co concelleiro de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural para plantexarlle a posibilidade de incorporar un dos carrís da autovía de Marín ao segundo treito da senda peonil, tal e como se fará no primeiro tramo. Como prioridades para o paseo ciclista peonil, lle traspasamos que é preciso aumentar a sección, 2,5 metros é insuficiente para que convivan un volumen un pouco grande de ciclistas e peóns. Contamos que vai haber incluso persoas que vayan ao seu traballo ao Porto ou a Marín ou de Marín a Pontevedra en bicicleta, porque é unha distancia moi asumible. O Concello de Pontevedra mostrou esta mañá a súa intención de trasladar este novo proxecto ao Ministerio de Fomento, unha senda que, segundo representantes de Pedaladas, podería converterse nun futuro no gran roteiro do colesterol. Non vou deixarme en só Pontevedra Praceres, senón que sería nun futuro Pontevedra Aguete. Ese é o objetivo que levamos traballando desde fai moitos anos. É que vai a ser unha gran ruta do colesterol de moitísimo éxito e vai haber un pouco de conflito porque 2,5 metros casi non dá para cruzar unha bicicleta e 2 peóns con seguridade. Entón, nós sempre propusemos a eliminación dun carril da P11 entre o nó de Mollabao e os Praceres. Posiblemente nun futuro sexa a solución máis viable. Este non foi o único asunto tratado na reunión desta mañá. Os integrantes de Pedaladas falaron tamén do estado das posibilidades de tramitación das vías verdes de Pontevedra, entre elas a senda da Arcade. Na reunión que tamén está solicitada e que teñamos con Adif, imos intentar desbloquear isto, imos intentar convencer a Adif de que realmente por aí se poda facer a vía verde e se inmediatamente non é posible en todo o treito, polo menos en algúns treitos desa vía verde, poder empezar a traballar e poder empezar a desbloquear ese proxecto. Outra das propostas presentadas esta mañá por Pedaladas foi a conexión do Monasterio de Lérez co Mirador de Monteporreiro, tamén a creación dunha senda verde que atravese toda a fachada atlántica da provincia e que conecte coa cidade do Lérez a vía proxectada entre Portas e Vilagarcía, dous proxectos, iso sí, a longo prazo.